caso galego é preciso enmarcar a cuestión enerxética no modelo industrial capitalista vixente, que utilizou como fonte enerxética principal o carbón durante o século XIX para despois sustituílo por petróleo desde mediados do século XX e ata os nosos días. Trátase dun marco socioeconómico e histórico caracterizado por unha crecente demanda enerxética, nomeadamente por efecto da universalización extensiva da enerxía eléctrica. Unha demanda que confronta con fontes ou recursos enerxéticos limitados e, nalgúns casos, moi contaminantes, provocando problemas ambientais. Nunha conxuntura na que o reaxuste entre clases e territorios foi acelerada pola crise, o sector enerxético é un dos atrancos fundamentais para o desenvolvemento económico e a creación de emprego en calquera país. Galiza ten un déficit evidente neste sector, moi especialmente no tema dos carburantes e da produción eléctrica dependente do carbón e do gas. Galiza nun ano normal ven exportando enerxía eléctrica en torno ao 35-40% da súa capacidade de producción ou de xeración. Ben, é certo que se depende moito do ano hídrico do que choiva ese ano, porque nós temos unha potencia hidráulica instalada en Galiza moi importante. Nun ano normal, un ano hidrolóxico normal, a produción eléctrica de Galicia se exporta o 35% e o 40%. Eso representa, e para nós, para Galicia, a produción enerxética representa o 3,5% do Producto Interior Bruto. No Estado español ven representando un punto menos, o 2,5%. Estamos exportando enerxía ao resto do Estado, pero, sin embargo, a nosa dependencia da enerxía primaria exterior é moi grande, non? Aproximadamente dos 11.500 kilotep, toneladas equivalentes de petróleo, aproximadamente 80% dela estamos a importar. Porque Galicia sí é certo que ten fontes propias de enerxía, fundamentalmente o vento, auga, biomasa, e até ben pouco, até o ano 2007, tiña dúas minas de lignito pardo importantísimas que sufriron un nivel de explotación tremendo en pouco tempo, realmente foi unha explotación dos recursos propios a respecto do lignito pardo, pero na situación actual, Galicia é deficitaria en materias primas. Galicia importa gas, Galicia importa carbón, fundamentalmente. É certo que somos unha gran potencia de transformación enerxética, de xeración de electricidade, pero tamén é certo que actualmente importamos a materia prima fundamental para xerar estas electricidade. O noso país foi durante décadas un fornecedor neto de enerxía eléctrica para o resto do Estado español. O Servizo do Desenvolvemento Industrial doutras áreas do Estado aproveitaríase inicialmente o seu grande potencial hidroeléctrico, despois o seu carbón, hoxe prácticamente esgotado, e máis recentemente a súa capacidade como centro transformador con refinarías ou regasificación. É por iso que podemos afirmar que é un dos factores que contribúen a consolidar a dependencia económica co exterior ou funcionar como un sector de enclave, importando enerxía primaria para exportar enerxía transformada. A realidade do sector enerxético en Galicia, igual que no Estado e no resto de Europa, pois é un sector dominado polas grandes corporacións, un sector que bueno, funciona a base de vender un producto e minimizar os custos e os gastos que ese producto, sobre todo, bueno, pues ten nunha sociedade e no ambiente, non? É dicir, as grandes transacciones enerxéticas o único que lle interesa é cadar as súas contas de beneficios, por certo, cada vez máis abultadas, incluso en época de crise, e por parte das administracións se lles deixa facer, simplemente se lles deixa facer, incluso se lles facilitan as cousas, non? Se lles facilitan as cousas a hora de ocupar terreos, coa bueno, pues, utilidade pública que automáticamente teñen todas as instalacións de producción ou transporte de enerxía, e incluso se prima pois determinados modos de produción de enerxía para que entren antes no mercado eléctrico con bueno, importantes subvencións que acabamos pagando todos e todas. O imposto de sociedades de todas estas empresas págase todo en Madrid. Iso é así e efectivamente aí perdemos posibilidades de recursos tamén para o país. Dicer que ninguna destas empresas, das que operan en Galiza, das que explotan os nosos recursos, ven os ríos, ven o vento, ven a biomasa, no seu caso, ou os ciclos combinados, ou de carbón importado, ninguna destas empresas ten a súa sede radicada en Galiza.
unos teñen en Madrid, otros en Barcelona, otros en Bilbao. Incluso no sector eólico podemos atopar sedes variopintas, desde Xapón a outros países do mundo, non? Quer decir que ninguna ten a súa sede en Galicia, e iso para nós tamén é fundamental, porque están explotando recursos propios do país. Entón, non ten sentido que nós estemos deixando este sector estratégico o albur do mercado e o albur das compras de fondos de investimentos privados, que nada máis que priman o beneficio privado, lógicamente. A falta de regulación por parte do Estado que está provocando é que os oligopolios enerxéticos campen as súas anchas e iso vai en detrimento, evidentemente, das familias, do consumo, das pequenas industrias, e iso que fai é que, o que demostra na práctica, é que a liberalización non deixa de ser unha mera falacia. O aproveitamento hidroeléctrico desenvolverase maioritariamente entre 1935 e 1975, coincidindo case exactamente coa duración da ditadura de Francisco Franco. Este notable desenvolvemento deberase, entre outros factores, ás características favorables do noso territorio, cunha taxa de precipitación media superior ao conxunto do Estado, regularidade das mesmas e unha rede fluvial densa e con marcadas pendentes. A produción hidroeléctrica galega suporá unha achega capital á industrialización española, xa que a mesma foi destinada principalmente á exportación, coa finalidade de inxectar electricidade a outras áreas do Estado. Hoxe, a potencia hidroeléctrica galega atinxe ao 21% do Estado, concentrada maioritariamente na provincia de Ourense. Galiza conta con 36 centrais de grande hidráulica e 100 centrais mini-hidráulicas. No cesto ou mix enerxético galego, a hidráulica ten unha grande importancia, non só pola súa produtividade, senón por achegar estabilidade na suministración. Galicia ten unha enorme potencia hidráulica, moi importante, xeranse moitos megavatios do sector hidráulico, porén, todas as concesións dun dominio público como é a auga foron dadas, a maior parte delas, na época do franquismo. E siguen sendo renovadas a 99 anos e 60 anos na actual administración. É dicir, nós entendemos que ese sector pode se recuperar para o sector público e aí podíamos ter as bases entre o sector eólico e o sector hidráulico, as bases de ir xerando unha estrutura enerxética pública. Esta produción baseada no aproveitamento dos saltos de auga foi liderada por Fenosa, empresa privada que encabezaría a construción de encoros e a implantación do tendido eléctrico no noso país ao abeiro do franquismo. Sempre houve un sector público e un sector privado, pero sempre estuvo regulado con marco estatal, ¿no? Dunha forma a nivel oficial, gubernamental. Pero o que é a orixen do sector público galego enerxético ven do antigo INE, do INE de tempos de xa do franquismo. Convivían unha empresa pública, Endesa, con empresas do sector privado, Unión Fenosa aquí en Galiza, Iberdrola, Hidrocantábrico na zona asturiana, etc. Pero son as fundamentais. Foi en época dos últimos gobernos de Felipe González, sobre todo do segundo goberno de Felipe González, cando se empezou a meter capital privado en as empresas públicas, pero sobre todo dominaba o capital ou para capital público. Pero a raíz da entrada no goberno español por parte de Aznar, no primeiro goberno do PP, foi cando se privatizou completamente. Curiosamente, privatizase Endesa e agora Endesa foi comprada por Enel, que é a empresa pública italiana de enerxía eléctrica. Curiosamente, a reviravoltas estas que fai o mercado, estas operacións no proceso privatizador, é que agora Endesa volve estar en mans públicas, pero do Estado italiano.
Durante anos, o 38% de toda a electricidade xerada no Estado producíase na central térmica das Pontes, en mans da empresa pública Endesa, que en 1988 comezou un proceso de privatización que culminaría 10 anos despois. O carbón pasou de representar o 30% do parque de xeración eléctrica de Galiza ao 17% no 2010. Hai que ter en conta que os lignitos galegos explotados ata hai pouco nas centrais térmicas das Pontes e Meirama constituíron unha das principais fontes de enerxía primaria. Anticipando a decadencia do lignito como fonte de enerxía, Endesa instalou nas Pontes unha central de ciclo combinado que combustiona gas natural. Para alimentala, construíu na ría de Ferrol unha planta regasificadora que recibe o gas transportado en barcos, Reganosa, non exenta de polémica debido ao seu emprazamento. Facer con gas enerxía é caro. De feito, unha central de ciclo combinado, se non fora pola terceira turbina, que é de baixa presión, non sería rentable a propia central. En este momento é. Para regular o sistema é unha opción, pero é caro. No tema do gas, se falamos de gas doméstico, pois é unha opción interesante, pero para producir enerxía non é unha opción a contemplar. O esgotamento dos lignitos pardos galegos obrigou a readaptación das térmicas galegas para a ulla importada. Porén, despois da mudanza, o decreto do carbón de 2010 abocaba as centrais térmicas galegas á parálise. O decreto do carbón non deixa de ser unha intervención do Estado nun marco teóricamente liberalizado que el mismo propunou a través da lei eléctrica, a lei actualmente en vigor, a lei 54 do ano 97, entón, no sentido que fai unha intervención a favor dun sector concreto do carbón español e o mercado é finito, a capacidade de producir enerxía nun día para atender o consumo dese día é finito, se hai unha intervención do Estado dándolle prioridade a un subsector, neste caso o carbón español, alguén ten que deixar de producir. A non nos perxudica porque durante moitos anos hubo unha expoliación das minas, concretamente lignito pardo, das minas galegas. Se esquilmaron completamente e, despois de terminar con elas, da expoliación absoluta, o que se fixo foi preparar as térmicas galegas, as centrales térmicas galegas, para un uso de carbón importado, menos contaminante, por certo, carbón importado, e ao mesmo tempo se creou para gas natural. Se crearon as térmicas que consumían carbón importado, que isto era tanto en Meirama como en as Pontes, e as de gas natural en Sabón e as Pontes. Iso para nós era unha agresión ao noso tecido productivo e a realidade que a día de hoxe ese decreto, aínda que está aprobado e formalmente en vigor, non se aplicou na súa literalidade. De feito, se pode mirar nos medios de comunicación asturianos ou de León, reclamacións permanentes dos seus sectores mineiros para que se aplique. Non quer dicir, que pasou? Houve unha gran resposta social, houve unha movilización sindical e o que fixo o Ministerio de Industria, sin dicilo, é facer unha aplicación de contentar a todo o mundo. É un sinsentido e non pode alguén que liberaliza o mercado, que nós somos moi críticos con esa actuación, logo, cando lle convén, por unha decisión política, intervir. Digo, por si iso fai neste sector, nós pedimos que se fagan outros sectores productivos que afectan a Galiza, dentro do naval, a pesca, etc., o agrogandeiro, etc. Temos outros sectores en Galiza que teñen limitada a súa capacidade de producción por decisións deste tipo, porén aquí, ao carbón español, o Goberno do Estado non había dicir, pois abrimos para todo, ou nós tamén nos defendemos. Por outra banda, na Coruña, está instalada unha refinería de petróleo, antes pública, Petroliber, e hoxe integrada na privada Repsol. Nas súas proximidades, Gas Natural Fenosa conta cunha instalación de produción de electricidade a partir de fuel oil, a única existente no país deste tipo, aínda que só pode fornecer pouco máis do 1% total producido na Galiza. Se falamos de enerxía eléctrica, pois arredor do 50% está producida por fontes non renovables e outro 50% por fontes renovables. E un factor que hai que ter moi en conta é que a sociedade galega e, sobre todo, a industria galega, o sector productivo galego, ten moita dependencia de enerxía. É dicir, fronte a outras situacións do Estado español, incluso de Europa,
por beneficios producidos en relación co producto interior bruto que se produce, a enerxía que se necesita moito máis aquí en Galiza, moito máis que a que se necesita en Europa e en España. Por tanto, temos unha economía moi dependente, sobre todo a industria da enerxía, da electricidade en concreto. Galiza experimentou un notable desenvolvemento da xeración eólica na última década, converténdose nunha referencia mundial do sector con máis de 3.000 megavatios instalados. Xa en 2008 o sector eólico representa o 1,2% do PIB galego, igualando en importancia a industria láctea, a pesca, desagregando a conserva, ou a construción naval. O investimento eólico nese ano representaría case o 2% do investimento total en Galiza e creaba postos de traballo estruturais directos a un ritmo do 12%. A xeración eólica vai camiño de converterse nun referente importante da economía galega. Hai que valorar que Galiza no sector eólico, no ámbito do Estado, é onde máis, nun dos sitios, hai tres importantes no Estado, e un deles é Galicia, onde máis capacidade de xeración de enerxía eólica hai. En Galicia, un aerogenerador pode funcionar de media en torno a 2.800 a 3.000 horas ano, e no resto do Estado está entre as 2.200 e 2.500 horas. Nos temos moitas capacidades de vento e unha gran capacidade de xeración eléctrica. Éramos a primeira potencia a nivel estatal e unha das grandes potencias a nivel mundial en canto a potencia instalada en eólica. Ahora quedamos un pouco atrás, a Castilla e León e Castilla Mancha nos pasaron, pero ainda así seguimos tendo, bueno, pois somos a terceira comunidade de Galicia con máis de 3.000 megavatios instalados. Cando se instale os 2.325 megavatios que saliron a concurso, volveremos a estar outra vez ser as primeiras dentro do sector eólico, que é un sector xa maduro, non? En Galicia empezaron a instalar os parques eólicos desde o de Bares, que era máquinas de 50 kilovatios, hasta as que se está metendo ahora de 1.500 kilovatios, pois hubo unha gran evolución na máquina, non? Estas máquinas necesitan ter reactiva na línea, quer dizer, necesitan ter unha fonte de alimentación de apoio. As de nova xeración eso non van a ter, o sea que van ser máquinas autónomas, alternadores, van ser alternadores puros, os outros eran motores eléctricos. Entón, aí non van necesitar a reactiva, o cual vai se regular moito mellor e vai ter mellor eficacia. O problema que eu vexo no tema de eólica é cando hai moita produción e o sistema non é capaz de almacenala. Aí estáse desenvolvendo o producir cando hai, non se pode acoplar o parque á línea, producir en illa tanto hidróxeno como bombeo de auga para despois poder turbinar esa auga, o cual non se desaproveitaría eses tempos que hai moito aire, pero que hai exceso de produción eólica e hai que desconectar o parque do sistema. O fanado concurso eólico do 2008 abría as portas de novo á participación pública, reservando á Xunta un 14% de participación nas concesións. É importantísimo que o sector enerxético, como sector estratégico do noso país, sea público. E hacia, hacia ese camiño temos que ir. O goberno bipartito intentou empezar un pouco aplicar eso en unha cantidad que nos consideramos pequena, pero era o inicio de algo que podría ser moito máis importante. Cando foi o concurso eólico, había unha cantidad que estaba destinada para ser controlada polo goberno galego. Para nós era moi importante porque era empezar a xerar unha estrutura propia enerxética pública. Dese concurso, unha vez resolto, 14,1% era público. Ben, é certo que logo houve unha selección de 2009 entre o Partido Popular, derroga ese concurso, pois fai un novo concurso, no cal a participación pública xa non aparece por ningún. Porén, aínda fica moito por desenvolver dentro do campo eólico. A pequena eólica podes utilizar, en Galicia temos cantidad de horas de eólica, e podemos crear sistemas para quentar auga a través de eólica. Esa auga quente podemosla utilizar para o quente sanitaria. Como son resistencias eléctricas, tú podes subir esa temperatura de agua, 180 graus, para facer refrigeración. Tú podes facer, a través de intercambiadores, cantar auga a temperatura que queiras.
o cual podemos cantar con suelo radiante. Hay un tema no que creo que as enerxías renovables teñen que avanzar moito é, digamos, a produción a pequena escala. O que estamos a falar pois, de mini eólica, pequenos paneles fotovoltaicos nas casas, o que se chama a enerxía distribuída, é dicir, consumila donde se produce, cerca de donde se produce. A enerxía eólica se desenvolveu só por arriba, a nivel industrial, a nivel especulativo, se desprezou prácticamente o que podía ser un desenvolvemento domiciliario, pequenos barrios, concellos, instalacións, por exemplo, das administracións. Malia que a explotación da enerxía solar está hoxe escasamente desenvolvida no noso país, ten registrado un importante incremento desde os inicios do presente século. Pasando dos 2.000 metros cadrados de paneis instalados no ano 2000 aos case 50.000 metros cadrados no 2010. Ademais, nese ano adxudicáronse a Galiza 24,4 megavatios, o que significa multiplicar varias veces a potencia instalada. Creo que temos demasiada pouca enerxía fotovoltaica instalada. Eu sempre, cando din que a enerxía fotovoltaica en Galicia solamente é rendible de Santiago para baixo, sempre me poño a pensar no mesmo, que debe ser que Alemania, que é o país que máis metros o que máis fotovoltaica ten instalada, perdón, pois debe de estar de Santiago para baixo tamén. Fai uns anos o tema da enerxía fotovoltaica proxectouse como un gran negocio, porque había instalacións menores de 100 kW, a prima era o 595% da tarifa básica, e máis de 100 kW era cerca do 300%. Entón, planteábase como negocio, e os paneles estaban a 4,5, de 4,5 a 6, dependendo do tempo, vatios, eurovatio. É dicir, que era unha inversión que non, se tiña o poste de Fenosa, non era unha inversión, se non era pola subvención, unha inversión boa, non? Era unha inversión ruinosa. En cambio, ahora o colector, o panel fotovoltaico, o módulo fotovoltaico, está en torno a un euro, sobre todo pola producción dos chinos, non? Paneles moi bons, e con ese precio xa varía totalmente o plantexamento. Xa non é unha cuestión económica, como era a subvención, senón que é unha solución posible para tú meterte na túa casa pois unha instalación fotovoltaica e vender o excedente. Tú produces, tú autoconsumo e no momento que tú teñas un exceso de producción, volcala á rede. Existe un importante potencial para a producción enerxética nos océanos. O aproveitamento das ondas ou enerxía ondimotriz das mareas ou mareomotriz ou da diferenza térmica ten importantes posibilidades en Galiza. Porén, a implantación destas modalidades está en fases moi primixenias de avaliación de reservas e investigación tecnolóxica. Hai algún proxecto xa na zona de na ría de Ares que se vai a empezar a traballar con unha empresa que está ubicada en Ferrol que trata de aproveitar a enerxía das olas, non? Aí hai algo de potencial, hai tamén moita problemática por intereses dos pescadores, dos marisqueiros, é un tema que, bueno, que habrá que resolver, non? De alguna forma. No caso das mareomotrices, home, nós non temos as condicións do Canal da Mancha, por exemplo. O Canal da Mancha pode baixar entre pleamar e alta mar 6 metros. Aquí non temos esas condicións, pero sí que temos nas pequenas rías pontes, caso, por exemplo, da miña vila, Viveiro, ou Ponte de Eume, que nos arcos dos pontes se poden establecer máquinas con relativa facilidade, sin grandes costes, e que podía ser un aproveitamento importante. A biomasa é unha enerxía primaria en expansión. En marzo de 2009 existían 5 centrais en Galiza, 2 das cales empregan biomasa como combustible e as outras 3 procesan biogás de vertedoiro, cunha potencia total instalada de 48 megavatios. En Allarliz montouse Allarluz,
con capital básicamente municipal, a maioría do capital era aportado polo propio concello, con moita ilusión, e tamén ca participación de empresas do sector enerxético, como poden ser Fenosa ou Endesa ou Engasa, que inicialmente participaron porque estaban interesadas en ver a donde levaba isto. A verdade é que temos que pensar que non foi un proxecto innovador somente para Galiza, non? Foi un proxecto, podemos decir, innovador prácticamente para todo o Estado e incluso para Europa. Non había iniciativas deste tipo prácticamente en ningún lugar. E incluso con un tema curioso que é que se tratou de I+D galego. Estamos falando de que a caldeira e a turbina que está instalada en Allarluz aínda hoxe proceden de Bazán e Astano. Entón, estamos a falar de algo que era innovador e, ademais, innovador con tecnoloxía galega. Unha central como Allarluz ten sentido sempre que teña a biomasa que precisa para o seu funcionamento dentro dun radioazoión razonable. É dicir, non ten sentido andar transportando biomasa, atravesar toda Galiza, por exemplo, para queimala en Allariz, posto que combustibles fósiles que queimaríamos nese traslado suporían un coste medioambiental superior ao que aforramos queimando esa biomasa. Porén, non se pode obviar a problemática ambiental que subxace no seu desenvolvemento, polo risco de que poida competir na alimentación ou ter efectos no medio. A posible producción en base a biomasa non debe escapársenos das mans, no sentido de que non pode entrar en competencia a biomasa, o consumo de biomasa, as centrais de biomasa, as centrais de producción enerxética, con outras produccións en base a madeira dos montes galegos. Estamos a falar, por exemplo, de madeira para pea ou madeira para a producción de tableiro, non? Pois non tería sentido que estuéramos queimando madeira que ten esa producción de tableiro, que vale para a producción de tableiro, non? En base a que coa prima nos sale máis vendible queimala que utilizala en esa outra producción. Bueno, creo que con eso hai que ter sensibilidade e hai que ter cuidado. Os datos galegos amosan a necesidade de reducir en maior medida as emisións contaminantes, co escenario estratégico de que en 2020 sexan un 40% menos que en 1990, o que só se pode acadar mediante a minoración do consumo e na reformulación do actual mix enerxético por un máis sustentable. As enerxías renovables contaminan menos e se temos un aire menos contaminado, pois seguramente todos nos beneficiaremos, non? Eu sempre digo unha frase que escoitei, que eso de que a terra non é algo que heredamos de nosos pais, sino que é algo que temos en préstamo dos nosos fillos. Entón, temos que pensar un pouco nese camiño, e, bueno, os consumidores podemos forzar, de alguna forma, a que as grandes productoras pensen algo máis en renovables. Bueno, penso que é unha labor de concienciación, unha labor de educación, e creo que estamos no camiño. Nós somos un graneiro de megavatios, exclusivamente, dá igual se esas megavatios respostan ou non, as necesidades que temos aquí no país, vanse a exportar fora, as empresas como Iberdrola e Fenosa van a facer negocio con eles, e ese negocio, ademais, está subvencionado por todos e todas nós, curiosamente, non? E o que queren facer nos canóns do SIL é lavar megavatios usos, así de claro. Vámonos a explicar, decir, o que tenta facer é unha central de bombeo, unha central reversible, decir, ademais de turbinar pois a auga que está encorada, en este caso pois no encoro de Adrada, no río Mao, ademais de turbinar esa auga e colocala, lóxicamente, coa preeminencia que ten os kilovatios hidroeléctricos no pool eléctrico, é dicir, que entran antes, teñen unha garantía de mercado, entran antes os kilovatios hidroeléctricos, que os kilovatios térmicos, por exemplo, pois colocala no momento en que ese prezo é superior, con uns beneficios, ademais, extras debido á subvención pública que teñen, as enerxías renovables. Ademais disso, o que queren é que a enerxía que non colocan no mercado cando a demanda é baixa, por exemplo, pola noite, ou a que non
a que non poden, digamos, desenchufar directamente da rede, como por exemplo as nucleares, pois queren transformar a enerxía limpa, queren utilizar esa enerxía que non ten saída no mercado ou se a ten, pois non é o prezo que lle interesa a empresa, pois transformala en maiores beneficios. E como o fan? Bueno, pois bombear donde se turbinaba, se bombea, é dicir, a auga volve outra vez polos tubos para arriba, a acumularse no encoro, para estar ali, digamos, agardando a que o mercado e a demanda suba para poder colocar. Bueno, o sistema de casación de precios que está na Lei 54 da 97, que é unha lei aprobada polos gobernos Aznar e mantida polos gobernos PSOE, é un disparate. É un disparate. Básicamente, para explicarlo, entendendo que isto é algo complexo, que é que divídese o día en 24 bandas horarias e a cada banda horaria ofertase ou demandase, mellor dito, unha cantidad de enerxía. O sistema demanda enerxía. A enerxía non se almacena. No momento que estáse consumindo, estáse producindo en algún sitio, ou ao momento online. Entón, o sistema ten unha previsión do consumo que vai ter o día seguinte, por un histórico de que calcula moitas cosas, calcula a climatoloxía, bueno, se é fin de semana ou non, se hai folga ou non, calcula moitos elementos, hai un modelo matemático, que hai unha previsión bastante aproximada do consumo que vai ao mañá. Entón, saca a oferta ás 24 horas de mañá a unha subasta, hasta casar cunha demanda. Entón, van entrando, primeiro, as centrais que oferta máis barato, fundamentalmente, oferta máis barato a hidráulica, e a nuclear mesmo entra sempre a precio cero, a nuclear entra a precio cero, non é porque a enerxía nuclear sexa máis barata, que sea moi máis longo de explicar, senón porque a enerxía nuclear, o tema dos residuos, o traslada ao común da sociedade, e entón eles nada máis que meten o que lles costa producir kilovate. Non? Pero van entrando as enerxías máis baratas, nesa oferta, nese pool, nesa subasta pública, hasta que casan cunha demanda concreta. Va entra a hidráulica, entra a nuclear, entra o carbón importado, entra o carbón español e, por último, poñamos que entra o gas. Vonos dicindo, según precio, de máis barato a máis alto. Non? O curioso é que a última que entra, a última que dá precio, que casa totalmente a demanda necesaria e que casa ca oferta, dálle precio a todos que están abaixo. Quero dicir, se consigo trasladar o exemplo, por exemplo, unha central hidráulica que funciona as 24 horas do día, pode estar cobrando de 24 precios diferentes, según cal fose a casación de cada momento, pero sempre no precio máis caro desa hora, no precio máis caro. Co cal está tendo un sobrebeneficio sobre o seu valor real de producción. Se lle costa producir a un euro megavatio, por poñer un exemplo, igual está cobrando a 8. A 800% xoga. E a nuclear, igual. Entón, sempre están cobrando un sobrebeneficio. Ou por un exemplo que tamén é moi visível, se sube o petróleo no mercado internacional por calquer problema que haxa de xeopolítico, se dispara o precio do petróleo, algunha das fontes energéticas que sí están indexadas ao precio do petróleo, en concreto o gas natural, tende a subir. Entón, por ese efecto rebote, se as centrales de ciclo combinado de gas son as que marcan o precio, e subiu o gas natural por o efecto sobre o petróleo, están subindo o seu kilovatio. Pois por ese efecto rebote, as demás abaixo, entre elas a hidráulica, por un exemplo, que non ten nada a ver na súa porción, nada a ver co petróleo, está obtendo, ademais do beneficio que xa ten habitualmente, un beneficio a maiores. Non? Isto provoca, efectivamente, o que se denomina, o que se conhece socialmente, o déficit tarifario. Cal é, na formulación que se presenta socialmente, que logo é unha falsedade, é que as tarifas non dan pagado a capacidade de producción eléctrica. Non dan pagado porque o que está inflado é o custe na súa orixe de enerxía. Está inflado neste sistema que é un auténtico disparate. Agora mesmo, estima-se que o déficit tarifario é de 20.000 millóns de euros, que adedamos todos que somos consumidores e consumidoras a 15 anos vista. De feito, xa na nosa tarifa, unha parte, en torno ao 5% do que pagamos, vai para o déficit acumulados anteriores. Nós entendemos que isto hai que reformulalo, porque hai determinadas tecnologías, en concreto a hidráulica e a nuclear, que están tendo un sobreprecio, pero máis disparado, sobre o que realmente lles custa producir. En Galiza, o cambio climático ten e terá impacto sobre diferentes ámbitos. Reducción dos recursos hídricos por mor do descenso nas precipitacións, modificación sobre os ecosistemas terrestres e acuáticos a consecuencia do cambio nos índices bioclimáticos, efectos sobre o solo cunha perda de materia orgánica, cambios fenolóxicos e maiores riscos de incendio forestal, ou incremento no consumo enerxético.
non é sostible que se teime en base á produción de enerxía en recursos fósiles, cada vez máis escasos e ambientalmente prejudiciais, ou que se presente como falsa alternativa a estes a insegura e ineficiente enerxía nuclear. Quemar o petróleo, eu penso que é a maior animalada que podemos facer. Pensar que nunha xeneración ou xeneración e media estamos acabando o que levou millóns de anos facerse, é a verdade que tiñamos que pensarlo moi seriamente e pensar o que queremos deixar por nosos fillos, como decía antes. Por desgraza, a enerxía é un ben de especulación máis, como a calquera outro, e as industrias energéticas que fabrican electricidade pois entenden, funcionan nun mercado globalizado, e Galiza é a pequena parcela produtora de kilovatios. Non tanto ten si eses kilovatios van a revertir na industria propia ou si respostan as necesidades que temos no país. Da igual, eles utilizan únicamente os nosos recursos, os nosos recursos naturais, claro que sí, como sen coros ou as eólicas, para facer negocio exclusivamente. Que, ¿no? Por un lado, efectivamente, temos que pensar a importancia que ten a producción en base a enerxía renovables, ou que debe de sumar eso para reducir outros consumos, pero ao mesmo tempo tamén temos que ter a cabeza e os pés na terra e pensar se é sostible o nivel de consumo que temos e cara a donde parece que vamos, ¿no? Que non é a menos. Entón, é importante, é tan importante debería de ser no futuro a conseguir que as enerxías renovables foran a maior parte das que consumimos, pero para iso tamén é importante potenciar a reducción dos consumos, non? Porque senón seguramente non seremos sostibles. Nos entendemos que o futuro pasa por tres pilares básicos. Un é a retirada da concesión que se fixeron as concesións hidráulicas que veñen do tempo do franquismo e que entendemos que iso deben ser xestionadas por unha empresa pública. A segunda sería cuestionar as autorizacións administrativas de novos megavatios eólicos que non pasen por esta empresa pública. E a terceira sería o fomento e a axuda ás enerxías renovables, a pequenos produtores de enerxías renovables, como son a enerxía fotovoltaica, a biomasa, etc. Tamén hai que dicir que hasta ahora, ca producción, como está producindo, non se nos estamos sacando ningún tipo de beneficio, con todo a desfeita medioambiental que estamos a levar. Por iso nos apostamos, o que dicía un principio, polo a defensa do sector público e porque os beneficios do sector público recaigan sobre a nosa industria e as nosas familias. En síntese, a única saída ambientalmente viable ao problema enerxético pasa polo aforro, pola descentralización e localización da produción, pola utilización de fontes renovables e autóctonas na procura da soberanía enerxética e no aproveitamento eficiente dos diferentes usos enerxéticos. Mais o vieiro que definen eses criterios exixe dunha planificación pública que rache coa concepción mercantil de enerxía e que atenda a súa dimensión como ben social, como necesidade en troques que mercado.